Pois pues nada, bo día, grazas por virdes. Esperamos que ao longo da mañá se vayan incorporando persoas que dixeron que non poderían estar a primeira hora. En calquera caso, tamén os que nos están seguindo ou que nos seguirán, porque moito do público non sigue en directo, pero logo segue en diferido, digamos, as actividades que quedan colgadas en internet. Hai tempo xa que Xulio viña falando da necesidade desta conmemoración, non? Incluso sin necesidade de que se cumprira unha data tan, tan non redonda, pero tan significativa como 75 anos, non? É dicir, o que pasa é que, bueno, fomos ano tras ano dándolle un pouco de espera a este feito, e agora cando se cumplía 75 anos parecía chegado o momento de acometelo xa, non? Pero tamén veo un pouco mal dada, porque realmente a conmemoración tiña que ser o día 14 de abril, que era un día maravilloso para poder ser, se non fose que era o día de Xoves Santo. Entón, parece que non era tampouco o día máis acaído para xuntar a ninguén de arredor dunha mesa para falar estas emisións da BBC, que foron, bueno, pues, foron un fito no seu momento, foi realmente pues, unha ilusión completa que durou uns cantos anos, pero que logo se acabou frustrando, non? Entón, neste momento, pues, realmente nos queríamos máis ben conmemorar o fito daquel momento, é dicir, aquele inicio das emisións, con todo o que supuxeron, todo o que supuxeron para a cultura galega, pues, colocar a súa lingua dentro de dun medio tan emblemático como a BBC, aínda que ao final pues, alguén poida pensar que tamén a crónica dun fracaso, posto que non continuaron ata hoxe, senón que, como se di na propia presentación da xornada, pues, factores políticos xogaron en contra desa continuidade, non? Para presentar realmente a xornada que nos reúne hoxe, teño comigo a Xulio Ríos, que é realmente o artífice e a persoa que sempre estivo pensando en que este tema debería ser traído aquí, incluso que debería ser conmemorado no propio Londres, pero creo que aí tamén está a Secretaría de Política Lingüística traballando, que non o fixo agora no mes de xuño, porque bueno, había unha coincidencia con o período de vacacional do centro de Cañada Blanca en Londres, que esperarían pues, poder facelo un pouco máis para diante, que a conmemoración non queda solo hoxe, non nos xa nada, sino que desde Galicia tamén se está pensando nunha conmemoración máis adiada tamén no propio Londres. Non? Ten Xulio a palabra. Moi bons días a todos e a todas, moitas grazas, Presidenta. Como ben decías, a idea de organizar esta xornada ten que ver con esa efeméride do 75 aniversario do Galician Program, que pensábamos que, bueno, que era unha data así un pouco redonda e que valía a pena facer un pequeno esforzo para que non pasara sen máis, sen pena nin gloria, e que, bueno, nos brindaba pois unha oportunidade para reivindicar a importancia dese programa naquel momento, naquela altura, non? Normalmente, pois sempre cando pensamos na cultura galega no exterior, pensamos moito en América, pensamos en Argentina, pensamos en Uruguai, en Cuba, etcétera, etcétera. Pero realmente non son moitas as iniciativas sobresaíntes e destacables que se teñen desenvolvido en Europa na época da posguerra, non? E esta, sen dúbida, pois é unha iniciativa que merece ser rescatada un pouco do esquecemento
na medida en que, bueno, mentras o galego, a cultura galega aquí pois era reprimida e vivía pois esa longa noite de pedra, unha emisora tan prestixiosa como a BBC pois prestaba ya atención a través dun programa como este que, como dixo a presidenta, pois funcionou ao longo de varios anos, non? Entón creo que era obrigado realmente reivindicar un pouco a importancia deste programa, que é un dos objetivos pois, desta xornada, e profundar un pouquiño no coñecemento desa iniciativa, non? Do seu significado, do seu contido, das súas razóns, do seu desenvolvemento, das súas crises, etc. Toda esa serie de cuestións que, de alguna maneira, estarán presente nas diferentes intervencións que teremos ao longo do día, non? E creo que tamén é importante contextualizala, non? Contextualizala por unha banda no marco do mundo bipolar e da Guerra Fría daqueles anos e tamén da loita antifascista que se desenvolvía en España e que tiña ademais no mundo da radiodifusión outras posicións importantes, non? Prestaremos atención tamén nesta xornada ao coñecemento de outras experiencias comparadas, fundamentalmente o que é o caso vasco, o caso de Euskadi e tamén o caso de Cataluña, e ver, bueno, como existe realmente unha relación importante entre esas tres dinámicas na BBC, e indudablemente por recoñecer o papel de determinadas figuras, de determinados actores que foron fundamentais para que esta iniciativa funcionara con tanto esforzo ao longo de todos eses anos, pois desde Alexandre Reimúndez, Plácido Castro, incluso aquí Don Paco, no, del Riego, non? Entón, para abordar todas estas cuestións, organizamos a xornada en 4 mesas tratando de abordar nunha primeira pois ese marco xeral para ir un pouquiño máis alá da BBC. Logo profundizar un pouco no que é a propia BBC e no caso das emisións internacionais, pois cales son os vínculos coa política británica, co Foreign Office, etc., etc., se existían, se non existían, en que medida pois eso incomodaba ou non incomodaba os réximes de determinados países. Logo tamén esa dimensión comparativa ao que facía referencia anteriormente co caso vasco e catalán, e por último pois unha profundización no caso galego, non? Temos ademais unhas publicacións que acaban de sair, que compila unha boa parte das colaboracións de Plácido Castro no Galician Program, e tamén pois un estudo bastante detallado de Alfonso Vázquez Monxardín sobre o caso concreto das emisións galegas da BBC. Entón, moitas gracias ao Consello, gracias a todos os ponentes por sumarse a esta iniciativa. Algúns están aquí presenciais, outros serán online, como Margarita, e non será o único caso, por razóns diversas, sea profesionais ou por cuestións de saúde. E esperamos que, bueno, que tamén o público se vaya sumando ao longo do día, tanto de maneira presencial como a través de streaming, non? O que queremos é, basicamente, pois, que a xornada contribúa a un maior coñecemento desta iniciativa e a dimensionálo pois, de maneira moito máis adecuada. Esa é un pouco a nosa idea. E pasamos logo á primeira mesa, que modera Xulio Ríos, con Margarita e Luis Zaragoza.